a ver, espera, agasallo que me pago con el departamento, a ver qué es. Fue por 22 haters. Eu sempre me preguntara que había de especial en Ferreira de Pantón, porque tanta boa xente tan ben formada, a verdade é que despois de escutarse xa entendo un pouco mellor porque un sitio pequeno e que de producir tanto talento, non? Bueno, eu quero aproveitar que son o derradeiro en falar neste acto para agradecer primeiro a invitación para estar aquí, porque para mí é unha honra estar aquí no homenaxe que non despedida ao profesor Antón Palacio e darme a oportunidade ademais de agradecer o traballo que fixeron os editores do libro, todos os que participaron coas súas achegas, dende logo todos os meus compañeros de mesa, que para mí foi un placer escutarlos e desde logo aprendín, espero que algo, non? Resulta moi difícil falar despois de tan estupendos discursos, pero como son o último, ninguén me vai a retrucar, pois quero dicir un par de cousas, non? Primeiro, do que dixeron os compañeros, unha dúbida, e logo tamén un desacordo. A dúbida ten que ver con que se dixo aquí que non ia topar ninguna errata no libro do profesor Antón Palacio, pero dame que pensar que as risas nervosas que escoitei na sala seguramente non é unha opinión moi compartida, que probablemente atope algún erro. Pode ser. O desacordo, vou me atrever, a pesar do respeito e do cariño que lle profeso o profesor Antón Palacio, ten que ver co que dixo, que isto non é un acto de despedida, que é un acto de homenaxe. Penso que non é así, porque para min unha das palabras máis fermosas que hai na nosa lingua é da de profesor. E cando eu penso nun profesor, penso nun Antón Palacio, unha persoa que foi quen de exercer o seu magisterio ao longo deste tempo nunhas condicións non sempre as mellores, ainda que ahora mesmo estamos na Facultade de Filosofía e Traducción de novo nunha época problemática, pero estou seguro que ímos superar. E ímos superar porque os piares que sentaron, entre outros, o profesor Antón Palacio foron moi bons. Eu creo que nós ímos pervivir, ímos facer que o noso traballo, e falo polo profesor Antón Palacio, que deixa unha fonda pegada na Universidade de Vigo. Dende logo, a Universidade de Vigo non sería a mesma sin a figura de Antón. Non exagero, non exagero, de verdade que non. Eu penso que todos os que estiveron nas súas aulas, todos os compañeiros e todos os que tivemos o inmenso placer, a inmensa honra de estar ao seu carón, creo que todos debemos moito, por eso penso que isto é unha das. E sin máis, moitas grazas. Bueno, pois para que o cabaleiro non chove nos seus olhos, imos levantar o acto. Moitas grazas a todos.